Se no abrente deste día poidéramos voar sobre da nosa terra e percorrela en todas direicións, abrangueríamos o portento dunha mañán única. Dende as outas planuras de Lugo, inzadas de bidueiros, até as rías mainas de Pontevedra, oureladas de piñeiraes. Dende as serras nutridas do Miño e a gorxa montañosa do Sil, até a ponte de Ourense, onde se peitean as augas de entrambos ríos. Ou dende os cabos da Costa Brava da Cruña, onde o mar tece encaixes de camariñas, até o cume do Santa Tegra, que vence coa súa sombra os montes de Portugal. Por todas partes xurde unha alborada de gloria. O día de festa comeza en Santiago. A berenguela tanxe o seu grave sino de bronce para anunciar a festividade do apóstolo. E de seguida comeza unha muiñeira de campás repenicada nas torres do Obradoiro que se comunica a todos os campanarios da cidade. Por eso a muiñeira de Campás, iniciada en Compostela, vai rolando por toda Galiza, de val en vale, de coto en coto, dende os campanarios pimpantes da beira-mar até as espadañas humildes da montaña. E o badaleo rítmico das campás, de todas as campás de Galiza, en leda algarabía, semella o troupeleo dos cabalos astraes que veñen pola bouta celeste turrando do carro de Apolo, que trai luz e calor ao mundo en sombras. Hoxe é o día de Galiza e así comeza. Hoxe é o Día de Galiza e así comeza. Con estas palabras abría Alfonso Daniel Rodríguez Castelao o seu histórico Alba de Gloria no ateigado Teatro Arxentino de Bos Aires en 1948. Un discurso que faría historia de tantos xeitos distintos e impensables como a que hoxe estaríamos aquí reivindicando e celebrando igualmente emocionados e conscientes da importancia de homenaxear persoas que fan país cada día. Alcaldesa, autoridades, convidadas e convidados, a todas as persoas asistentes a que hoxe recibides recoñecemento. Quero darvos a benvida a esta Alba de Compostela, tal e como seguía aquel discurso. Hoxe é a Festa Maior de Galiza, é a festa de todos os galegos. Grazas por vir celebrar. Aquí empezamos o acto, coas palabras de Castelao e coa gaita de Marita Giadáns interpretando a Muiñeira de Trandeiras. Na Alba de Gloria que todos coñecemos, Castelao pasaba a lista dunha imaxinaria Santa Compaña onde desfilaban grandes nomes da historia galega dende as súas orixes. Homes e mulleres que contribuíran a crear e despois a manter a nosa identidade propia e cos que quería deixar patente que as galegas e os galegos temos moito do que sentirnos orgullosos. No entanto, Castelao tamén decidiu poñer a contraluz dos seus fracasos, das súas renuncias, para enaltecer a importancia aínda maior, se cabe, daquela, como dicía el, moitedume infinda de luciñas que son os seres innominados que ninguén recorda xa e que xuntos compoñen o substractum insobornable da nosa patria. Esas ánimas sen nome son as que crearon o idioma, a cultura, as artes, os usos e costumes, o feito diferencial de Galiza. Esas luciñas son o pobo, que nunca nos traicionou. Son a enerxía colectiva que nunca perece. Son, en fin, a esperanza celta que nunca se cansa. Esa moitedume de luciñas representa o que fomos, o que somos e o que seremos sempre. Nesta Alba de Compostela vais a recoñecer aquel valor imponderável do que falaba o mestre, o valor da xente que pode que non saia nos futuros libros de historia, pero que a construen cada día. As 4 persoas recoñecidas hoxe foron elixidas por unanimidade polo Consello Asesor de Condecoracións do Concello de Santiago, polas súas respectivas traxectorias persoais e profesionais que traballan de xeito continuado por Compostela, tendo en conta o seu arraigo social, a súa relevancia e a súa proxección. 4 persoas, boas e xenerosas, que merecen esta honra por ser, como a propia cidade de Compostela, plurais, inclusivas e transversais. 4 persoas que demostran que seguimos tendo moito do que sentir orgullo.
Ese recoñecemento está simbolizado pola Constelatio, unha peza de ourivería deseñada e elaborada por José Castro, de Noroeste Obradoiro, e un disco de prata, representando a lúa, que contén incrustada a constelación Canis Maioris, coa súa estrela principal Sirius, a máis brillante de todo o firmamento, e a que secularmente se seguiu para chegar ata aquí, ata a fin da Terra, ata o océano da morte onde se reinicia a vida. Antes de empezar, gustaríame expresar dous agradecementos especiais por unha banda a Fundación Castelao por colaborar con todo o contido deste acto e pola outra a Asociación Campaneiros de Galicia non só pola colaboración co vídeo que vimos ao inicio, senón tamén por recuperar o son tradicional e manual das campás. Agora sí, comezamos xa a facer entrega destes recoñecementos. Polo seu labor constante e continuado de acompañamento nos procesos de integración da poboación migrante e pola súa contribución á loita pola dignificación das condicións laborais para todos os segmentos da poboación, pero con especial incidencia para os colectivos con máis dificultades para acceder ao mercado de traballo, recibe o recoñecemento Miguel Fernández Blanco, presidente do Foro Galego de Inmigración, portavoz da Plataforma polo Emprego Voluntario de Cáritas, entrega o recoñecemento Goretti San Martín, alcaldesa de Santiago de Compostela, acompañada polo concelleiro e portavoz do Grupo Municipal do PSOE, Gonzalo Muiños Sánchez. Bueno, vamos. Boa tarde. En primeiro lugar, quero agradecer ao Concello de Santiago e aos 4 grupos municipais que o compoñen que pensaran na miña persoa para recibir este premio. Premio que considero un gran honor, xa que levo vivindo aquí moi feliz, ademais, casi 40 años da miña vida. Por lo tanto, considérome compostelán. Confeso que cando recibín a nova púxeme bastante nervioso, porque non estou afeito a este tipo de situacións. Estou máis acostumado ao traballo colectivo, en rede, con outros e outras, e en todo caso recoñecementos tamén colectivos. Polo tanto, a través de mí se recoñece o traballo de moitas persoas. E quero dicir algunhas, asumindo o risco de non poder nomear a todas. En primeiro lugar, no ámbito de Cáritas, o meu amigo e fiel compañeiro Ángel, ademais de Gema, Merchi, Susana, Berta ou María, sin esquecer a Luís Calviño. Na plataforma, Teresa, Marga, Bea, Esther, ademais Sole, Magdalena, Gori ou Duarte agora. No foro e no ámbito da inmigración dun xeito moi especial a Rocío, Mari ou Josecho. Tamén a Mabel, Alexandra, Mónica, Leti, Nidia, Diana, Kika, Sole, Angi, Aranxa, Valentín, Ron, Isabel, Teresa, Cristina, entre moitas outras. Ademais das persoas coas que imos impulsando a economía social a través da EIGA. Recordo tamén os compañeiros e compañeiras da Coordinadora de Crentes Galegos e Galegas, coas que loitamos por unha igrexa máis aberta e evanxélica. Polo tanto, efectivamente, este é un premio colectivo que ten o valor de facer presencia pública das persoas, moitas máis das que pensamos, que traballan arreo todos os días na cidade, na súa contorna, na defensa dos dereitos das persoas empobrecidas e das persoas migrantes. Por iso, por todas esas boas persoas,
agradezo moito esta distinción. Serve o premio tamén para reforzar ese traballo colectivo e as nosas fondas conviccións para mellorar a vida das persoas en situación de pobreza e exclusión social. O tempo que tentamos cambiar as estruturas económicas, sociais, políticas e culturais que provocan estas situacións de injustiza. Naturalmente, tamén teño un recordo moi especial para os meus pais que xa non poden estar aquí e para a miña familia de Lugo, logo para Manuel e agora Claire, Xavi, Nerea, Ismael e claro para a miña querida compañeira de vida María. Pero disculpade, non sería coherente comigo mismo se non recordara hoxe aquí alguna cousa, que debe aprobarse a iniciativa legislativa regularización xa, que debe mudar de forma radical a legislación de estranxeiría para evitar que poida haber persoas en situación de irregularidade administrativa. Debe mudar tamén para evitar a morte terrible de miles de persoas, máis de 6.000 no que vai de ano, tentando achegarse ás nosas costas. Son realidades coas que convivimos a diario que non debemos permitir nin tolerar. Tampouco ese impresentable racismo, tamén institucional, que parece estenderse impulsado por determinadas opcións políticas e permitido por outras. Por certo, debe rematar tamén de forma inmediata o xenocidio de Gaza perpetrado polo Estado e o Exército de Israel. Moitas grazas. Pola súa traxectoria científica e polo seu liderado no descubrimento e desenvolvemento de fármacos a nivel internacional e polo impulso á transferencia de coñecemento da Universidade á industria farmacéutica co obxectivo de promover beneficios sociais na saúde pública, recibe o recoñecemento Mabel Loza García, catedrática de Farmacoloxía e directora científica do CEMUS. Entrega o recoñecemento á alcaldesa Goretti San Martín acompañada polo concelleiro e portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular, Borja Verea Fray. Boas tardes e moitas grazas ao Concello de Santiago, a todos os grupos parlamentarios, ao Consello Asesor de Condecoracións, á Corporación Municipal, a señora alcaldesa, querida alcaldesa. Sinto moita emoción por recibir esta distinción Alba de Compostela e compartila con estas persoas tan maravillosas que temos aquí. Esta cidade
na que estamos, que me acolleu hai moitos anos, cando cheguei dun pequeno pobo do occidente asturiano, Tapia de Casariego. Saín despois a ampliar a miña formación, pero sempre volvía a esta cidade acolledora que se orixinou como lugar de abrazo e acollida. Como ben di a bendición irlandesa, celta como a nós, tenme na palma da súa man esta cidade, nesta universidade que fullle en Galicia e co apoio de tantos vós e xenerosos, permitiume lograr moitos soños. Co meu grupo, co que comparto este e todos os premios. Logramos facer medicamentos dende aquí, chegar a ensaios clínicos en doentes con 17 proxectos para necesidades clínicas non cubertas. Na plataforma que comparto con Ángel Carracedo. O último foi o fármaco que probamos en ensaios clínicos para o COVID-19, dende a Facultade de Farmacia o ECIMUS, da man do IDIS, cos grandes profesionais sanitarios do hospital aos que lles estou tan agradecida, e onde podemos pechar o círculo dos descubrimentos para os doentes, que somos todos. As máis grandes alegrías profesionais vivinas aquí. Tamén pasei momentos personais de todo tipo, como é a vida. A máis grande alegría, sin duda, nesta cidade para min foi o nacemento do meu fillo Miguel. El, José María, esta miña familia, as amigas e amigos que nos queremos tanto son o meu grande regalo. En fin, todo nesta cidade é extraordinario, é bonito, encántame o nome desta distinción. Albas de Compostela, de Alba de Gloria, como humanismo e a beleza de Castelao, como se dixo aquí. Tamén polo fermoso que é unir en Santiago albas e estrelas, abrentes, alboradas, amenceres. Por iso, quero rematar con unha promesa. A do meu compromiso de honrar e apoiar sempre amenceres, con estes compañeiros da Alba de Compostela e outros que virán, mañás, en definitiva, para esta maravillosa cidade de Santiago de Compostela. Moitas grazas. Polo seu traballo a prol da preservación, da valoración e da divulgación do legado cultural galego, asumindo a responsabilidade da xestión e da representación institucional dun museo que se sitúa como referente no estudo e na promoción do patrimonio histórico antropolóxico de Galicia, recibe o recoñecemento Concha Losada Vázquez, presidenta do Padroado do Museo do Pobo Galego. Entrega o recoñecemento Goretti San Martín, acompañada pola concelleira e portavoz do Grupo Municipal do BNG, Miriam Louzao Fernández. Alcaldesa, membros da corporación, autoridades, compañeira e compañeiros premiados, familia, amigas e amigos todos, moitas, moitas grazas. Veño de recoller un premio que deixades na miña man e que eu sei que verdadeiramente vai destinado a máis. Como no discurso do noso rianxeiro universal, sube conmigo ao escenario a recoller este recoñecemento unha santa compaña de inmortais galegos que estou certa que Castelao tería incorporado á súa alba de gloria. Conmigo veñen todos aqueles que fixeron posible que no outubro do ano 1977 abrise as súas portas un museo que non foi creado a golpe de cartos, nin contou no seu nacemento con organismo ningún que o botase a andar. Foi a vontade dun grupo de homes e mulleres a que fixo posible que hoxe teñamos un museo do pobo galego. Alumean ese lume
nomes de Compostela como don Antonio Fraguas, Isaac Díaz Pardo, Fernando Acuña ou Xusto Beramendi, compostelán por elección. O tempo foi arrincando donde a nós as persoas que traballaron arreo para facer realidade aquel soño. Hoxe, eles e elas me acompañan na recepción deste premio. Diante de todos camiña Carlos García Martínez, seguido por unha longa fileira de traballadores e tamén de quen deu sin recibir nada a cambio o seu tempo ao museo, as persoas voluntarias que son o corazón que latexa nesa nosa casa. Veñen tamén conmigo os doadores, a xente que foi deixando nas salas do museo pezas ben queridas de si e da súa familia. Nese grupo da Santa Compaña camiña Luciano García Alén e María, a súa dona, Rafael Baltar e a familia, tantos. Pero, sobre todo, acompáñanme neste escenario as almiñas de milleiros de galegos e galegas que co seu traballo ergueron o máis grande dos monumentos que temos, o da nosa identidade. Quizáis non nos vexades, pero conmigo veñen homes e mulleres da terra, xentes que nos emocionaron coa música popular e as cantigas, como Bartolo Gaiteiro, como Demetrio, meu pai, que cantaba o Jerinel dos domingos pola mañán o tempo de se barbear. Veñen as que teceron o liño, cortaron a roupa, coseron e bordaron como Rita ou como a Pilar. As que, como as miñas aboas, ensinaron os nomes dos dediños, os nenos e as nenas, cantáronlles no colo, contáronlles contos. As que recitaron a Rosalía no outro lado do mar, e lles aprenderon a vivir galegos na casa, na escola, na vida. E seguro que veñen tamén, os que estudaron mentras tiñan que traballar, ás veces tan lonxe da casa, porque crían fondamente en facer un país mellor, como Aquino. Oxalá, os que aínda estamos vivos, merezamos darlle continuidade a tanto amor á terra. Moitas grazas. Pola súa dedicación profesional ao comercio de proximidade, apostando pola calidade e pola atención personalizada en galego, e pola súa implicación persoal no movemento asociativo, promovendo o espírito de comunidade e canalizando a voz da veciñanza do ensanche compostelán, recibe o recoñecemento Xaquín Mato Castro, propietario de Papelería Xaquín e expresidente da Asociación Veciñal Raigame. Entrega o recoñecemento á alcaldesa de Santiago de Compostela, acompañada pola concelleira e portavoz do Grupo Municipal de Compostela Aberta, María Rozas Pérez. Boas tardes a todos e a todas. Alcaldesa, corporación, comenzo dando as grazas a que me produxo para este galardón. Gracias a todos, a corporación, por este acordo unánime. Gracias de corazón. É para mí unha honra, un orgullo
ser distinguido co Alba de Compostela, máis basándose nese discurso pronunciado en Argentina por Castelao no ano 1948, terra que eu visitei xa 3 veces e posiblemente visitarei máis veces. Maravillosa terra. Sobre min podo dicir que son nacido en Candoas, Cabana de Bergantiños. Pero levo máis de 50 anos en Santiago, síntome pichaleiro de toda a vida e presumo desde eso hasta a miña nación. Nesta cidade formei unha familia, xunto coa miña dona, Fina, que tanto me leva aguantado. Gracias, meu amor. Tuvemos 2 filles, María e Ana. Co tempo fomos medrando 2 xenros, Félix e Iván, e 3 netas, Daniela, Laura, Mateo, que son o agasallo inmenso. Abrimos un pequeno quiosco, hoxe unha gran tenda con moita sacrificio, pero sin pensar nunca en tirar a toalla. Eso sí, o mérito non é só meu, teño que dar de novo as gracias a Fina por apoiarme durante todos estes anos e por darme esas 2 maravillosas fillas que sempre me axudaron en todo. María quixo ser a miña sucesora e aí estamos, loitando ao pé do cañón. En canto á veciñanza, pois un pouco do mesmo, xunto con Vivencio Freire, que xa non está con nós, pero tamén vai por el, sí. Por todos os que me acompañaron, non quero esquecerme de ninguén, foron a Asociación de Veciños daquela Calle Nueva. Daquela tiña ser Calle Nueva porque, perdón, era onde tiñamos o problema de venta de droga, sempre con a axuda de Pepe Bugallo, daquela conselleiro de Seguridade Cidadán, daquela conselleiro de Cidadán, e segundo, despois con Avelino de Francisco, comisario, Antolín, encargado de relacións veciñais. Fomos capaces de arrancar o problema a aquel momento, pero non debemos baixar a guarda, porque estamos seguros de que volverán. Despois, por facelo máis grande, decidiuse cambiar de nome, puxémoslle chamar Reigame, a asociación a que estuve ligado 30 anos, pelexando porque os veciños e veciñas do ensanche vivíramos un mellor e máis tranquilos. Pero parecíame pouco e creamos a Asociación de Vendedores de Prensa de Santiago de Compostela e Comarca, na que fui presidente durante 26 anos. E xunto con Pontevedra e a Coruña integrármonos na nacional. Actualmente estamos integrados na da Coruña. E sigo sendo vicepresidente porque así mo pediron e vou axudando no que podo con moito gusto. Tamén son, desde fai 12 anos, presidente da comunidade de veciños, cousa que lle dá medo a todo o mundo. Pero a min gústame axudar a resolver problemas. Señores e señoras, non sei, pero creo que son un ser raro, o que lle gusta axudar a xente sen pensar que me van a dar a cambio. Sinto satisfeito de todo o que fago por axudar a señora Rosa a levar compra a casa ou por falar con xente nun ratiño. En fin, cantas anécdotas tería da miña vida en Santiago, máis todo na Rúa Nova de Abaixo. Xa remato, dándovos as grazas a todos e a todas os que nos acompañades nesta tarde de Santiago. Síntome, como di o amigo noso, afortunado por nacer en Candoas, Cabana de Bergantiños, e por ser un pichaleiro empedernido. Para min é un orgullo que todos vos me queirades distinguir con este agasallo. Eu
Curioso, Castelao faleceu no 7 de xaneiro de 1950 e Xaquín naceu o 26 de xullo dese mismo ano. Por tanto, mañán cumplo os 74 anos. Que agasallo tan bonito. A estas alturas da miña vida, un agasallo único que levarei sempre no meu corazón. Como decía Castelao en Bos Aires en 1948, Alba de Gloria. Eu digo no ano 2024 en Santiago, Alba de Compostela. Viva Santiago, viva Galicia. Gracias, amigos. A continuación, ten a palabra Goretti San Martín, alcaldesa de Santiago de Compostela. Delegado do Goberno, valedora do Pobo, presidenta do Consello da Cultura Galega, secretario xeral de Política Lingüística, portavoces representantes dos partidos políticos, reitor, membros dos corpos e forzas de seguridade do Estado, consulesa honoraria de Brasil, representantes de entidades e asociacións da cidade, familiares das persoas recoñecidas, tan importante o vosso arroupamento aquí hoxe, amizades tamén destas persoas recoñecidas hoxe aquí, compañeiras, compañeiros da Corporación Municipal, autoridades, máis, sobre todo, como non pode ser de outra maneira, premiados e premiadas, Miguel, Mabel, Concha e Xaquín. Prezadas veciñas, veciños, benvidas a vosa festa, a Alba de Compostela, a celebración dun concello que é capital e que é terra de persoas que cada día, como ben vistes agora, construen futuro, que son orixe de iniciativas que avanzan para facernos máis fortes, colectivamente, de mans dadas. O pasado ano anunciamos que volveríamos a este teatro co son das campás da nosa cidade, e así o fixemos. Como acabamos de sentir ao inicio deste acto, os sinos da catedral tanxeron para comezar esa muiñeira de campás que Castelao conseguiu facer oír a un auditorio a 10.000 kilómetros de aquí, co repenique en diálogo con todos os campanarios da cidade. Escoitamos, pois, o son único das campás amplificado nas rúas e prazas desta cidade magnífica nun momento en que tamén queremos homenaxear Castelao e ese auditorio de emigrantes e persoas exiliadas que foron quen de imaginar e sentir a música fermosa que nese día de festa se producía nunha terra a que posiblemente sabían que nunca máis regresarían. Agradecemos á Asociación Cultural de Campaneiros de Galiza por recuperar ese repenique das campás da Catedral de Santiago que se perdera nos anos 70 e traernos hoxe nun día tan importante para o noso concello unha parte singular da memoria sonora de Compostela. Tamén importante a memoria sonora. Así que temos nesta xornada a fortuna de tanto tempo despois, neste 25 de xullo, Día Nacional de Galiza e Día de Compostela, poder sentir este repenique único no mundo en que a campá de Santiago Maior marca o ritmo para compor logo un conxunto armonioso de sinos tocando a muiñeira da que fala Castelao no seu discurso. A verdade é que creo que todas as persoas que estamos aquí, e ben se viu tamén nas voces das persoas premiadas e recoñecidas hoxe, que o son da campá ten moito a ver co latexar dos corazóns, non? Son golpes intensos que ecoan nunha cavidade que amplifica o son e que provoca unha vibración única. Tal vez tamén Castelao, evocando esa alborada musical en Compostela, quixo facer aínda máis forte esa relación afectiva que a tantos kilómetros o ía unir á cidade da súa mocidade e de tantas e boas lembranzas.
Quixemos que fose precisamente nesta festa, nesta celebración que conmemora Castelao, o seu inmortal discurso e os homes e mulleres que construen Compostela, que fan que este concello sexa máis grande, cando de novo sintamos ese son que nos une e que latexa como un corazón único. Así que, así chega a Alba de Compostela a súa segunda edición cos brazos abertos, coa alegría de nos atopar de novo nunha festa que naceu para ser colectiva, unitaria, para sumar vontades, para dialogarmos e medrar, para subir novos chanzos nesta Compostela amada, neste concello a que tanto queremos e que precisa de todas as mans, de todas e cada unha das mans, de todas as cabezas, de todas as enerxías. Así que permitídeme que traslade hoxe a miña alegría por ver este teatro de novo cheo, por comprobar que, como sempre mantivemos, este é o acto que Compostela precisaba, a celebración propia nun día grande, nun día en que o noso concello tamén tiña que ser protagonista, por dereito propio. Así que o que prevalece hoxe é o amor por esta maravillosa Santiago de Compostela que temos a sorte de habitar e que queremos facer medrar día a día. Quero agradecer tamén a todos os grupos que forman parte da Corporación de Santiago de Compostela que participasen e colaborasen a hora de organizar este acto. Desde o seu nacemento, a Alba de Compostela quere ser unha festa común, unha festa de todo o mundo, cada ano máis consolidada, unha tradición nova que, como todas as tradicións, o que precisa é que se repita e que se queira para existir. Así que, probablemente, a todo o mundo se nos encolle un pouco o corazón se pensamos que pasado o tempo, cando xa non esteamos aquí, cando este auditorio este ocupado por novas xeracións de compostelás, este concello continue sumando nomes a esa constelación que iniciamos o pasado ano. Esa será a maior proba de que este acto era merecido, era necesario, polo orgullo de formarmos parte dunha colectividade que nos identifica, por sermos veciñas, veciños dunha terra única, que é cidade do mundo, que é capital dun país, patrimonio da humanidade, mais tamén o espazo querido en que vivimos e en que soñamos co mellor dos futuros. Confeso que para min este acto é un dos máis relevantes do ano na intensa axenda dunha alcaldía como a nosa. E sabedes ben as persoas que estades aquí que a axenda desta alcaldía é absolutamente intensa e que a axenda en xeral desta cidade é moi intensa. Eu dicía xa o ano pasado, cando anunciaba que acariñaríamos de maneira especial esta Alba de Compostela que nacía con esperanza, con vontade de defender o noso lugar no mundo. Acababa entón de chegar á alcaldía e case todo daquela era futuro. Así que agora xa un ano despois, a Alba, a título particular, tamén me serve para facer un pouco de balance, de análise, de valoración, de botar unha ollada ao ano feito e pensar con moita responsabilidade no que fica por vir. Nese exercicio de valoración quero trasladarlles a miña felicidade por ver toda a corporación neste teatro un ano despois, polo diálogo, polos debates. Felicítome, pois, por esa necesaria colaboración institucional cando o obxectivo que se persegue é o ben común, en definitiva, o fin ao que se ten que dirixir toda a acción política. Volvemos a este fermosísimo teatro no Día Grande de Compostela, no Día Grande de Galiza, para recoñecermos de novo persoas e entidades que son motor de futuro, que son fortuna para todas nós, que son pezas fundamentais para que este concello sexa máis xusto e máis igualitario. Evocábamos o ano pasado, neste mesmo espazo, o aniversario número 75 daquel momento estelar en que Castelao, nun día como a hoxe, un 25 de xullo, no Teatro Arxentino de Bos Aires, pronunciaba un texto histórico, un monumento literario que hoxe tamén festexamos. Con voz emocionada, sen dúbida, Castelao ofrecíanos esa alba de gloria que hoxe lemos como un acto de homenaxe e de esperanza. Nese discurso brillante de amor infinito por un país que evoca, Castelao fai desfilar a Santa Compaña de galegos e galegas inmortais, a comezar por Prisciliano, nunha listaxe moi xenerosa en que recoñecemos figuras chave da nosa historia, como Mestre Mateo, Alexandre Bóveda, Inés e Xoana de Castro, Roi Xordo, o Pedro Madruga, Exeria, o Padre Sarmiento, Otero Pedraio,
un total de 67 nomes incuestionáveis, piares fundamentais dunha Galiza que Castelao ve na distancia, mais que sente moi próxima. Nós comezamos a construir a nosa particular Alba de Compostela con aqueles primeiros e fulgurantes nomes del Daniel Lorenzo Santos da Fundación Catedral, que hoxe vos manda unha aperta. Non podía estar aquí hoxe, tiña moitas ganas de facelo, manda unha aperta. E tamén cos equipos femininos de hockey, Club Rasoi, coa psicóloga Rosa Álvarez, coa dinamizadora da Cidade Bella, Ángeles González Porto, Angie, con nomes que falan dun concello diverso, de vanguarda, de proxectos colectivos, de ilusións novas. E neste serán engadimos novos nomes a ese ronsel brillante que é Alba de Compostela, esa constelación que quere recoñecer a quen co seu traballo diario, co seu esforzo e a súa vontade, fai que Compostela sexa un lugar mellor para vivir. Tamén, por unanimidade, nesa vontade de premiar persoas que están a contribuir a facer mellor o noso concello e desde aquí o noso mundo, quixemos hoxe recoñecer o bo facer de Concha Losada Vázquez, que preside o padroado dun centro que é referencia do que somos, un espazo que fala de nós, da nosa identidade, que coida e que mostra con orgullo o legado cultural que chegou até nós das xeracións que nos precederon e que nós temos a obriga e a responsabilidade de facer que chegue ás que virán despois. O patrimonio material e inmaterial da nosa cultura está felizmente coidado polo Museo do Pobo Galego, con que tanto nos une, baixo mando de Concha Losada, unha muller que xa vistes é infatigável tamén noutras defensas, por exemplo, na defensa e preservación do noso traxe tradicional, agora, xusto que acabamos de pasar ese día do traxe e que acabamos de nos comprometer xustamente con facer posible que o traxe tradicional teña moita máis visibilidade cada día. Así que, moitísimos parabéns, Concha, moitísimas grazas. Merece tamén, por méritos propios, que aquí xa foron ditos e xa os coitastes tamén, formar parte desta constelación da Alba de Compostela, Xaquín Mato Castro, que dá o seu nome a un comercio emblemático do Ensanche. Como sempre se fixo nun sector tradicionalmente en que a simbiose entre a persoa que o rexentaba e o establecemento era tal que compartían a forma de se chamar. Así que, claro, neste caso falamos da papelaría Xaquín, non? En que toda persoa de Compostela en algunha ocasión entrou para mercar bolígrafos, para mercar cadernos ou para hablar con Xaquín, porque iso tamén era algo que lle gustaba, é algo que lle gusta, é algo que practica. Así que atopou aí atención persoal, coidado deste propietario que foi tamén presidente da Asociación Veciñal Raigame. O nome de Xaquín fálanos do ensanche máis comunitario, das mellores calidades do pequeno comercio, do comercio de proximidade, dese que sabemos que temos que protexer en Santiago, dese que é tan relevante nun concello como o noso, e da súa implicación persoal en proxectos colectivos como o propio movemento asociativo. Así que esas son máis que razóns de peso para ser hoxe unha das nosas estrelas. Parabéns, Xaquín, dobremente. Parabéns polo teu traballo e parabéns polo teu aniversario. Eu pensei que alguén ia arrincarse aí cun parabéns para você, que hai moita xente que canta por aquí, mas non quixeron, igual ao final alguén quere cantar. A ciencia, a investigación e a universidade están no corazón de Compostela, dándolle identidade, situándoa na vanguarda, na liña do mellor progreso dese que beneficia a vida das persoas. E aí, nese lugar punteiro, situámola a nosa galardoada Mabel Loza García, un dos nomes propios da investigación científica, como catedrática de farmacoloxía e directora científica do CIMUS, cunha traxectoria absolutamente espectacular, calquera que a mire, absolutamente espectacular, en que destacan avances para a saúde pública que veñen dunha pioneira nun mundo como o da investigación, en que foi especialmente difícil superar a discriminación das mulleres. Así que estou segura de que ela estaría totalmente de acordo con que nos saudásemos tamén con un saúdo que fose saúde e coidados. E ademais, ese saúde e coidados, eses desexos que son nosos, son
tamén centrais esenciais en Compostela, un concello que sempre mantivo unha especial relación co ámbito sanitario, que a mantivo tradicionalmente e que a mantén tamén hoxe poñéndonos na vanguarda do coñecemento e da investigación. Moitísimos parabéns, obrigada polo teu traballo, Mabel. E a Compostela que queremos, pola que traballamos, sabemos que é igualitaria, xusta, sen exclusións, con dereitos para todas as persoas. O primeiro deles, o dunha vida digna, sen que ninguén pase fame nin frío, con vivenda, con traballo de calidade. Esa tamén é a Compostela coa que soña e para que traballa Miguel Fernández Blanco. Presidente do Foro Galego da Inmigración, portavoz da Plataforma polo Emprego e voluntario de Cáritas, que sempre se sitúa do lado de quen máis o necesita, para mellorar a súa vida, para impedir a explotación, para buscar a sociedade integradora que queremos. E sabe, como tamén nós compartimos, que se avanzamos na eliminación da pobreza e da exclusión, non só se beneficia a parte máis vulnerável da nosa sociedade, senón que nos beneficiamos colectivamente, porque estamos construindo un mundo mellor, máis feliz, un concello máis amável. Xustamente o avance polos dereitos das persoas que teñen máis problemas é un avance para o conxunto de toda Compostela. Así que, moitísimos parabéns, obrigada polo teu traballo, Miguel. O pasado ano conmemorábamos o 75 aniversario dese momento en que Castelao pronuncia o que está considerado un dos mellores discursos da nosa historia. De alguén que vivira nas nosas rúas, na súa mocidade, no tempo de bacharel e universidade, botaba de menos estar entre nós no Día Grande de Galiza e conseguía, con magistral destreza e eficacia, trasladar todo aquel auditorio até aquí mesmo, até unha cidade en festas. Tempo antes, 6 anos atrás, escribira unha frase que aínda hoxe, a quen temos a sorte de poder vivir aquí, semella concentrar a dor que provoca unha injustiza histórica. Castelao escribiu no seu exilio: "Quen me dera volver a verte, miña Compostela", sabedor, tal vez, de que o seu desexo xa nunca se cumpriría. Temos tamén por iso unha débeda con quen tanto quixo a Compostela, con quen formou parte da súa mellor historia, con quen contribuiu a facela única, e de maneira especial a que vincula a súa xenerosa biografía ao noso concello, coa fortuna que temos de que unha figura incuestionável como é de Castelao teña un vínculo tan grande con este concello. Sen ir máis lonxe, cúmprense este ano 2024 o aniversario número 40 do traslado dos seus restos ao Panteón de Galegas e Galegos Ilustres en San Domingos de Bonaval, facendo aínda máis intensa a súa relación con Compostela. Non puido cumprir o seu desexo, mais a súa memoria fica sempre en nós neste ano en que, ademais, tamén se cumpre o centenario do seu nomeamento como membro do Seminario de Estudos Galegos, un proxecto que conmemoramos e do que nos enorgullecemos como composteláns e compostelás. No seu discurso de ingreso, lido o 4 de maio de 1924, Castelao fala varias veces das campás. Xa naquel momento fala varias veces das campás. Unha delas fala das campáns tanxendo a morto. Hoxe tamén temos que aquí lamentar e solidarizarnos cunha nova traxedia no mar, con esas familias, amizades de mariñeiros desaparecidos. E igual que el sentía esas campás, tamén sentía como repenicaban as campás nunha muiñeira polos carreiros das Veigas, a mesma muiñeira que incluiu na súa alba de gloria 24 anos despois. Dicía Castelao que foi na nosa cidade, na súa mocidade, onde lle naceu a idea dunha Galiza máis xusta, máis libre e máis farturenta. E hoxe, tanto tempo despois, continuamos a partillar ese ideario e a defendelo na súa memoria, porque difícil é definir de mellor maneira o futuro que queremos.
A través de Castelao, homenaxeamos hoxe homes e mulleres de Compostela, a súa cidade, e destacamos a súa figura inmensa e referencia fundacional a quen tanto debemos. E afirmamos que Castelao é un nome que merece estar non só na súa alba de gloria de inmortais do noso país, senón tamén na nosa alba de Compostela, a constelación de estrelas ás que tanto lle debemos. Obrigada, xa, para rematar, a Asociación de Campaneiros pola súa colaboración co vídeo, por recuperar o son tradicional e manual das campás, grazas á Fundación Castelao, por colaborar no contido do acto a través do vídeo, do texto, do contido do libreto, grazas tamén a nosa gaiteira, que logo volverá ao final xusto deste acto. Remato xa tomando unhas páxinas do xornal Galicia, publicado tal día como hoxe, un 25 de xullo de 1923, en que Castelao debuxa 3 apóstolos Santiago nas distintas iconografías. Unha delas é a que escolle como máis próximo ao seu ideario. É o Santiago amável e acolledor do Pórtico da Gloria, o imaxinado polo mestre Mateo, que fala de diálogo e de concordia fronte á imaxe aguerrida a cabalo que tamén coñecemos. Con ese mestre Mateo creador, con ese Santiago amável, con ese Castelao xenial, xunto coas persoas que hoxe premiamos, Miguel, Mabel, Concha e Xaquín, continuaremos sumando estrelas a esa constelación da nosa alba de Compostela, esa que tan ben deseñou José Castro, que nos guían en todo momento. Así que xa me despido, desexándolles, como Castelao, o noso monumental discurso, que a fogueira do espírito siga quentando as vosas vidas e que a fogueira do lume nunca deixe de quentar os vosos fogares. Que así sexa. Obrigada. Ben, pois case ata aquí, esta segunda alba de Compostela. Que alegría e que orgullo que a estadea de Luciña siga medrando e alumeando o noso futuro. Parabéns, sinceros e emocionados, de verdade, as 4 persoas recoñecidas hoxe, que haxa moitas máis. Antes de escoitar e de cantar o himno que pechará este acto novamente coa gaita de Marita Giadáns, unha última lembranza para Castelao, que descansa tan pertiño de aquí, como nos acaba de decir a alcaldesa. El morreu 2 anos despois de pronunciar aquel alba de gloria en Bos Aires. E no seu primeiro cabodano, en 1951, Eduardo Blanco Amor dicíalle ao seu sepulcro: a túa sombra luminosa engádese á santa compaña que evocaches, que convocaches nas túas verbas finais. Guíanos dende ela. Que así sexa, por sempre, en Galiza. Grazas e boa tarde.
Antes de marchar, pediríades, por favor, os portavoces dos grupos municipais que suban facer unha foto de familia como corresponde, por favor. Mentres podemos seguir aplaudindo, ¿eh? Si sois tan amables.